O pobo de Peares ansía dende hai anos unha ponte para a circulación de vehículos que cruce o Miño e así non ter que dar un rodeo de 7 km para acceder á Nacional 120. Unha obra que, segundo o alcalde de Carballedo e actual presidente do Consorcio de Peares, será licitada a finais do mes de maio. Mantiven nestas datas pasadas unha conversa co conselleiro de Medio Ambiente da Xunta de Galicia e, bueno, pois, para ver en que estado se atopaba a tramitación desta obra que é moi importante para o pobo dos Peares e, efectivamente, me confirmou que moi probablemente no próximo mes de maio pois, se proceda a súa licitación e, lóxicamente, despois a súa execución. A nova ponte terá unha longitude de 193 metros enlazando a estación de tren co cruce da Nacional. A vía contará cun ancho de 3,5 metros e con beiras rúas de 1,5. A construción contará con inversión de 2.600.000 euros. Require pois, unha inversión, lóxicamente, pois, poderosa, non? Porque esa ponte pois, ten un orzamento que supera os 2 millóns de euros. E, polo tanto, pois, bueno, pois é o que temos e esperemos que se cumplan pois, non só promesas, sino que se licite pois, este proxecto, a pesar, por suposto, da crise presupuestaria que, bueno, a Xunta, neste caso, pois, ten que facer un gran esforzo para poder quitar adiante pois, este proxecto. Pero non é a única obra que a Xunta está financiando nos Peares. Estáse a facer o paseo fluvial na zona de Carballedo, conta cun presuposto de 57.000 euros e está financiado pola Consellería de Medio Ambiente. Tamén un novo centro de saúde, este último conta cun orzamento de 300.000 euros a través da Consellería de Sanidade. Pois decidiuse facer este centro de saúde, que xa, como digo, está ahora en execución, sustituindo a outro que era moi primario, que se fixo fai moitos anos, e que, bueno, que atende unha zona de población importante, que varias parroquias da zona de Carballedo e non varias parroquias, senón unha parroquia de Oleiros e tamén da Peroxa e tamén algunhas de Nogueira de Ramuín e de Pantón. E, polo tanto, pois, bueno, este é tamén unha bella aspiración veciñal, pero agora está moito máis centrado e é un centro de saúde moderno, que, además, quero recordar que ten un orzamento importante, non do orden de 300.000 euros, e, como xa digo, nestes momentos está en execución. E o paseo tamén é unha cousa importante, estaba feito na parte da Peroxa e agora mesmo pois, ampliouse a zona de Carballedo. É dicir, sae desde a zona fluvial, desde a playa fluvial e vai a parar precisamente hasta a zona onde se vai a construir este ponte que falábamos anteriormente sobre o Miño. Unhas obras ás que hai que sumar as que está a facer Gas Natural Unión Fenosa coa rehabilitación do poboado, nas que está previsto se crea un centro de estudos de linguas estranxeiras. Pensamos que con todas estas cousas, pois, este pobo, esta parroquia, pois, vai a coller outra dinámica, vai a coller outra dimensión e vai incluso ser importante tamén para o resto da Ribeira Sacra.